Imos ir comenzando, se vos parece ben. Tamén fago unha presentación breve da persoa que van intervir agora, a continuación, de Rocío Santa Cruz. Ela falará tamén de si mesma para situarse, pero simplemente decirvos que xa trouxo a Universidade de Santiago a exposición de Valente, e hoxe temos unha cátedra Valente na USC, está ubicada na Facultade de Filoloxía, a Cortázar no 2006, o fondo fotográfico e de pelis Super 8 de Cortázar cando veo a Galicia, coa que daquela era a súa muller, Aurora Bernárdez, e ese fondo está depositado no CEGAI. Quero dicir que todo o que fai Rocío ten despois un modo de integración nas sociedades e continúa, e unha continuidade por diferentes vías. Algúns dos seus artistas, chamemos así, non? Os seus artistas, ela move este material, son os seus materiais, de alguma maneira. Miguel Río Branco, por exemplo, o brasileiro Miguel Río Branco, xa estivera en Santiago de Compostela nunha exposición que fixéramos nos anos 90 dende esta facultade, cando ainda estábamos en Mazarelos, que se chamaba Sobre Santiago 3 de Magnum, Martín Parr, Miguel Río Branco e de Kaiser, ou, obviamente, outra persoa que foi homenaxeada hai anos pola propia universidade, que é o pintor Antón Lamazares. Por lo tanto, hai toda unha serie de fíos visibles e invisibles que, como vedes, nos unen a Rocío Santa Cruz, e, por lo tanto, tamén ela forma parte da dinamización cultural da propia USC. Nos coincidimos, eu estaba nun estadio en París nos 90, nos gloriosos 90, a través de amigos comuns, onde ela editaba xa, e tiña unha editora, Raíña Lupa, libros de artista, e establecendo relacións creativas entre pintura e poesía, fundamentalmente. E agora, dentro da súa galería en Barcelona, segue a ollar e a procurar prácticas novas no ámbito da arte, a expresión e a comunicación, e no concreto, con un interés marcado pola foto e o cinema experimental. Bueno, podedes atopar, se entrades en Galería Santa Cruz, podedes atopar, obviamente, moita máis información que agora mesmo non podería fixarse. Ela acompaña todo tipo de propostas autorais, desde as máis canónicas aquelas que só chegan avaladas por un novo talento, por algo intuitivo que ve, que recoñece, que lle interesa saber, que a procura de que se anda. É unha peza nodal na divulgación das obras, polo tanto, esa peza que ás veces se mantén máis invisible, pero que organiza ao seu redor o que podamos realmente acceder a determinados materiais, como se imos acceder a través da súa exposición a moitas cuestións que teñen que ver coa fotografía, neste caso, e que é asombroso e é unha das contradicións internas que non sei quen o ten pensado así, pero eu sempre creo que alguén decide que non vexamos ou que vexamos de modo fragmentario, porque co sobexo de imaxes, co sobexo de información, nunca sabemos todos os elementos necesarios que se conxugan, que converxen, que se entrelazan para que nós podamos agora mesmo estar nesta sesión ou vayamos a escoitar algo que despois nos parecerá obvio, pero que é completamente necesario para que podamos relacionarnos, neste caso como espectadoras, coa imaxe. Pon o foco tamén sobre os arquivos inéditos, e está tamén no modo en que define o seu traballo, co objetivo de xenerar diálogo entre as vanguardas, que chamamos neovanguardas, son as vanguardas da segunda metade do século, xa non as chamadas vanguardas históricas, sino máis as que enlazan coas prácticas contemporáneas, e define a súa galería como lugar de experimentación, punto de encontro para a reflexión e o espacio para a difusión de novas prácticas. Rocío, grazas por acompañarnos, por vir a Santiago, e cando queiras. Moitas gracias. Moitas gracias, Margarita. Escoitades? Sí. Moitas gracias por invitarme e moitas gracias a todos, a todas, por vir aquí hoxe compartir con nós
e por participar nestas jornadas. Eu, despois do que falou Pilar, non sei, xa creo que continuaríamos escoitando a Pilar toda a tarde, porque, bueno, eu agora, cando estaba sentada escoitando, pensaba, bueno, o que é maravilloso do meu traballo é isto, é poder coñecer artistas así, porque, ademais, para mí Pilar é un artista, ela se plantexa, se fotógrafa ou se fai fotografías. Eu enfoco dende a perspectiva do arte, para mí o que fai Pilar é arte. E entón creo que é un gran privilexio poder traballar con artistas como Pilar. E, bueno, brevemente falarei porque Margarita invitoume, pero hoxe, estando con outra xente, preguntábanme cal era a miña relación con Galicia. Decía, bueno, que eu son galega, son de Coruña, o que pasa que marchei moi cedo, primeiro a Madrid, a fer os primeiros estudos. Non tiña moi claro aínda que quería facer, pero eu quería traballar cos libros. Me interesaban moito os libros e a arte. Nese momento aínda non había formación que poda haber agora de restauración de libro de papel en Belas Artes, porque interesábame moito tamén o libro como o volumen do libro, non? E tiven a sorte de pedir unha beca, que pedí unha beca aquí que daba a Xunta de Galicia para oficios artesáns, e daban unha ao ano. Tiven a sorte de que me concedionme esta beca e fun a Madrid, a unha escola, non, a Madrid fun sin esta beca. Bueno, fun a unha escola de artes e oficios, sobre todo, para aprender o que é a fabricación dos libros, dende o tema máis de que era a impresión, pero tamén a restauración, a encuadernación. Un dos profesores que eu tiña na Escola de Madrid era profesor na biblioteca, era o director do Departamento da Biblioteca Nacional de Madrid, de restauración de libros. Entón, estando eu traballando con el na biblioteca, totalmente ilegal, porque agora todo isto está moi regularizado, non? Pero nese momento eu era becaria na Biblioteca Nacional sin ningún papel de que era becaria ni nada. Eu iba por ali todas as mañáns. A hora do bocadillo viña o Bedel, unha persoa xoven que acababa de gañar as oposicións para Bedel na Biblioteca Nacional, e tamén viña a facer restauración e encadernación cos libros, e o que era o titular do posto. Entón, era o ano 88, e chega unha carta da Biblioteca de París que di que hai 3 restauradores da Bibliothèque de France que volen fer ora me sure el catalán, perdón, que demanan un intercambio coa Biblioteca de Madrid. Entón, había 3 de Madrid que tiñan que ir a París, e veñan os 3 restauradores de París. E non quería ir ninguén de Madrid, ninguén do Departamento de Restauración de Libros, Encadernación. E finalmente nos fomos eu, o Bedel, e o titular, digamos, o único que podía. E eu aterricei na Biblioteca de Francia, sin ningún, totalmente todo. Pero, bueno, quero decir que eso abriume, pude descubrir o que era cando cheguei a París na Biblioteca de Francia, que foi unha experiencia maravillosa. Xusto acababa de chegar unha doación de libros dun coleccionista de literatura surrealista, non? Entón, aí atopei por primeira vez, vin a Boîte à Valise de Duchamp, vin os libros de Man Ray, vin os libros de grabados de Miró con Tristan Tzara. Bueno, e iso para mí abriume un mundo, dixen, isto é o que a mí me interesa, interésame os libros, interésame o que os artistas fan cos libros. Entón, bueno, puden matricularme nunha escola que hai en París, e aí sí que puden facelo porque pedín esta axuda á Xunta de Galicia como oficios artesanais, e puden matricularme nesta escola de París, que despois continuei 17 anos vivendo en París. Rematei esta escola e montei a miña primeira editorial, Raíña Lupa, coa que editaba, sobre todo, libros
Un pouco, estábamos aínda no siglo XX, eran xa os anos 90, entón, bueno, pois eran libros con grabados, e sempre tiña, é verdad que sempre tiña unha relación, había algún guiño a Galicia que para min era moi importante. Por exemplo, o meu primeiro libro editado foron os poemas galegos de Lorca, en galego e francés, ilustrados por Josep Guinovar, que é un artista catalán importante que traballou moito coa obra de Lorca. Entón, fixemos por primeira vez a traducción dos poemas de Lorca do galego ao francés. Despois tamén traballei con Antón Lamazares, traballei con moitos artistas e poetas, con Valente tamén, con José Ángel Valente, hasta que abrín a miña primeira galería en París, a galería chamábase Raña Lupa, como editorial, e chegou un momento que foi o final do século, cando xa falábamos tanto de que pasaba cos libros. Os libros van a desaparecer, non? E foi como un movimento realmente importante. A mí afeitoume moito, porque eu decía, eu como vou a continuar facendo libros como se facían no século XVIII, os libros con ilustracións, de grabados, a bibliofilia, isto non pode ser, non? Entón, empecéime a interesar, sobre todo, por outras prácticas artísticas máis contemporáneas, como podía ser, sobre todo, a fotografía, non? Artistas que traballaban con a fotografía, a instalación, o videoarte, non? Entón, empecé a traballar, pois, con Carlos Pazos, fixen un primeiro libro, con Francesc Torres, con David Leventhal, con outros artistas que utilizaban a imaxe de unha maneira moi contemporánea, pensando tamén que chegaríamos a facer un libro do século XXI que sería, pois non sei, algo que se proxectaría a través dun ordenador e finalmente continuei facendo libros e continuo facendo libros, o que é o volumen, o que coñecemos como volumen. E isto é para explicaros un pouco como eu chego a traballar coa fotografía. Chego, por un lado, por unha formación, porque eu formeime como editora nesa escola de París, era unha escola de editores de arte, onde aprendías todas, e onde aprendes aínda, é a Colestien, é unha gran escola de comunicación audiovisual tamén, agora tamén fórmanse tamén diseñadores gráficos, pero fórmanse editores, fórmanse, bueno, é unha escola dedicada ás artes do libro, ao libro, á comunicación gráfica e visual nestes momentos. Entón, como a partir do meu traballo como editora, eu decido montar a miña primeira galería e sempre digo que eu continuo con un espírito moi de editora. Traballo dunha maneira diferente a como traballan as galerías. Non me considero unha galería, son unha galería. Eu digo que son galerista por exigencia do mercado. Son unha galería porque o sistema do arte, tal e como está montado, oblígame a ter unha galería. E tamén porque gústame moito, aprendo moitas cousas e hai o espazo, o tipo de galería que eu teño e que defendo, é un espacio moi aberto, onde pasan moitas cousas, non simplemente colgar obra nas paredes. Pero o que me interesa moito é síntome máis unha editora, é dicir, a forma tamén como traballo, como penso as exposicións, como traballo coas artistas, cos montaxes incluso. Teño máis presente incluso unha páxina blanca que os planos únicamente da galería. É dicir, sempre hai un diálogo entre unha parede, unha obra, a seguinte, que é o mesmo diálogo que aprendín cando estaba traballando na maquetación dos libros. Entón, eso para mí é moi importante. Na galería traballo co arte contemporáneo, moito coa fotografía, é verdad, porque teño esta relación directa que ven do meu traballo da miña formación, pero interésame moitísimo tamén colocar a fotografía no arte contemporáneo, é dicir, os diálogos entre, por exemplo, as fotos de Pilar Americ, gústame que dialoguen con unha escultura de un artista xoven ou con unha peza de videoarte, é dicir, esos diálogos son os que creo que son moi enriquecedores e a mí gústame moito. E tamén, para mí, é unha maneira, e o fago realmente xa dende fai 10 anos, e estes últimos 5 anos dunha forma moi clara, é unha estrategia
para que a fotografía e o fotoperiodismo que faládebes entre no mercado do arte. Porque eu penso que aí sí que hai liberdade, aí sí que podemos ver todo. Donde? No arte, nas exposicións, no? Ás veces nas institucións costa máis, ou depende, ás veces tamén hai moi boas exposicións de fotografía e de fotoperiodismo, pero tamén nas galerías privadas hai moi boas exposicións. Non hai tanta apuesta, quizás, non hai tanta en España, pero sí que hai en Inglaterra, sobre todo, en Francia, en Estados Unidos, en Alemania, en Islandia, hai moi boas exposicións tamén de fotografía, non? Entón, eso a mí dame unha liberdade tamén e permíteme poder participar na Feria de Arco de Madrid e levar fotografías de Pilar Americ ou fotografías de arquivos históricos e ao mesmo tempo enseñar un cuadro de Antón Lamazares ou unha escultura ou un vídeo de Lois Patiño, que é outro artista co que traballo tamén na galería, outro artista tamén galego, non? Bueno, pois isto é a miña estratexia. Eu esta tarde centreime sobre todo no traballo que eu fago dos arquivos de fotografía e especialmente dos arquivos das mulleres. Os 5 proxectos, os 5 arquivos que quería presentarvos son únicamente obras de mulleres. Teño tamén obra de artistas, traballo tamén con artistas, con fotógrafos homes. Miguel Río Branco, por exemplo, que ahora faremos unha exposición en Avilés este verán, no Centro Niemeyer. É dicir, traballo tamén con outros arquivos. Pero sí que é verdade que interésame moito o traballo da fotografía das mulleres. Por que? Pois, para a miña sorpresa, por que ninguén traballou antes coas obras de Pilar Americ? Por que ninguén as presentou antes? Por que ningunha galería as levou a unha feria? Por que non? Bueno, pois, a ver, pois non sei, eu de repente atopo cosas que digo, isto é unha maravilla, non? E digo, pero ninguén máis interesouse a isto? Pois non. É dicir, que hai moitas cosas para facer e hai moitas cosas moi interesantes que podemos facer neste momento, non? E tamén traballo con artistas xóvenes, con mulleres, como Lúa Ribeira, por exemplo, que é unha artista galega tamén, que é membro de Magnum, da Esencia Magnum, non? Ahora mesmo temos a fotógrafa máis xoven da Agencia Magnum da historia, non? E é unha rapaza como se chama, de Coruña, da lado de Coruña, de Pontedeume, non? Das Pontes, perdón, sí, é das Pontes, Lúa. Con Lúa tamén estamos facendo cousas, non? É dicir que tamén interésame moito o traballo dos xóvenes e das xóvenes fotógrafas. Por que? Porque é moi rico, porque hai moitísimo material nestes momentos moi interesantes e ás veces non chegamos a todo. Ora falaba con Laura e con Marta e lles decía, enviarme cousas, o meu traballo tamén é estar mirando moitas cousas. En silencio, non teño redes sociales, a galería sí que as ten e tal, pero eu dedícame moito tempo a visitar talleres, a visitar exposicións, a andar dun lado a outro vendo que hai aquí e vas chegando as cousas, non? É así como construyes e chegas realmente a traballos que interésame e que, bueno, pois sí, elixo que eso é algo que a mí interésame e que eu podo dialogar, porque eu sempre penso que a maneira en que eu traballo, a maneira en que eu mostro o traballo dos meus artistas, para mí é unha forma de como eu vexo o mundo. É moi personal o meu traballo de galerista, pero isto é algo que eu aprendín co tempo. Decir, agora atópome nun momento en que doume conta que xa teño un lenguaxe, é dicir, que é algo que para min, eso explicábamelo un dos meus mestres en París, que me decía, o importante é cando a túa galería a xente vaya a ver o que ti expós, non únicamente un artista ou outro, a túa proposta, non? E a mí eso parecíame moi raro, non entendía ni pensaba como podía chegar. E agora empezo a darme conta desto, non? E esa coherencia tamén na proposta. Coherencia en propostas de tamén disciplinas moi diferentes. Pero, bueno, é un reto.
é complicado, porque o mercado está feito de unha maneira que, pois, ás veces, cando intento ser moi radical nestes plantexamentos, veñen a chamarte al orden, porque isto pasa nas ferias, en Arco, en as grandes ferias, ás veces non mostramos todo o que queremos, porque ás veces tamén podennos decir o ano que ven non estás, non? Pero, bueno, o importante é traballar con coherencia tamén e poder tamén defender o por que o faz. É dicir, que agora sí que eu penso que defendo moito o traballo que estou facendo, non? Entón, quería empezar, sobre todo, por falarnos un pouco de como empezo eu a interesarme aos arquivos, porque aparte da relación primeiro con Valente e despois tamén cando chego a poder traballar nas 4.000 fotografías, diapositivas e negativos de Julio Cortázar, moitas delas de Galicia e das súas películas en Super 8, aí xa é a primeira vez que eu empezo a traballar realmente cando doume conta do que é traballar con un arquivo, dun arquivo de un fotógrafo, de un artista, ou neste caso de un escritor. Entón, o caso de Palmira Puig, que esta fotógrafa, esta é unha fotografía de Palmira feita polo seu marido, esta é tamén Palmira Puig. Palmira Puig foi unha muller que moi activa na Segunda República, era de Tàrrega, de un pobo de Lleida, en Cataluña, que ela e Marcel Giró, que é o seu marido, exiliáronse ao Brasil e ali chegaron a montar un estudio de fotografía importantísimo. Era o estudio de fotografía máis importante de Brasil e, sobre todo, dos máis importantes de todo Suramérica. Fotografiaban coches, como, por exemplo, este coche, que despois tamén aproveitaban para viaxar. É dicir, empecé a traballar con este fondo un pouco por casualidade, porque eles están exiliados, a morte de Franco, deciden volver a Cataluña e Palmira morre ao pouco tempo, é dicir, os meses despois morre. E Marcel foi sempre unha parexa, despois, cando xa investiguei máis, aparte de traballar xuntos, pois tamén tiveron unha trayectoria vital fantástica. Era unha parella que non tiveron fillos, viaxaron moitísimo, compartían a pasión pola fotografía e tamén a pasión polo vivir. Esta foto, por exemplo, para mí son dúas fotos que reflexan moito a vida destas dúas persoas, que, aínda que estaban exiliados e toda a súa familia estaban aquí, pois eles tiveron unha vida que probablemente non poderían vivir deste xeito nos anos 40, nos anos principios dos 50. Entón, eles deciden voltar a Cataluña, ela morre, el quedase moi tocado, quedase ao principio nunha gran depresión, pecha o estudio de Brasil, envía todas as fotos, todos os materiais, os envía a Cataluña, a unos almacéns que tiña a súa familia. E hasta que el non morre no ano 2013, ninguén se dá conta que todo o arquivo de Marcel Giró e Palmira Puig está nuns almacenes da lao de Barcelona. Cando morre Marcel Giró, el en Brasil xa era un fotógrafo moi respetado. Formaba parte do que se chamaba o Fotocine Clube Bandeirante, que era unha organización de fotografía experimental que había en Brasil. A principios, esta organización naceu nos anos 40, pero foi sobre todo nos anos 50, que foi o momento máis importante, non? E entón era o momento, nesos momentos temos que pensar tamén que a fotografía non estaba nos museos, nin estaba nas exposicións. Entón existían o que se chamaba os salones fotográficos, que tamén os había en Barcelona, por exemplo, que os había en todo o mundo, porque moitas das fotos que temos de Marcel e de Palmira, as fotografías por detrás, están os sellos dos países, das exposicións onde presentouse esa fotografía, e ás veces hai sellos que son dende Xapón hasta os Estados Unidos, Alemania, Francia, moitas deles en Francia. O tema deste arquivo, que é moi curioso, é que eu traballo con este arquivo porque mo pide a familia de Marcel Giró, que é o seu sobriño.
pero ninguén me fala de Palmira. Eles dinme que todas as fotografías son de Marcel Giró. Eu pregunto por Palmira porque vexo xa que hai algunhas que hai algúns negativos que pon Palmira e tal. Digo, bueno, e Palmira entón me di, non, Palmira é a musa, é a compañeira, bueno, tamén, non? O que falamos da fotografía das mulleres, non? Eu vou enfocando por aí, non? Hasta agora, pois non se facía caso en xeral da fotografía, pero das mulleres aínda menos. Do fotojornalismo, pouco. Do fotojornalista das mulleres, menos, nada, non? Entón, digo, bueno, pois sigo traballando co fondo, presento no ano 18 en Arco un stand no que presento estes fondos, son fotografías 30 por 40, dos anos 40, 50, reveladas a man, tirases únicos, unhas pezas maravillosas. Fago un stand en Arco, non vendo ninguna, naturalmente, excepto esta fotografía que vedes aquí, que é unha fotografía que dice Esperando a filla, non? Que despois tamén temos, eso para explicaros un pouco todo o traballo que traballamos tamén coas follas de contacto. Ao lado veréis a folla de contacto, vedes o corte que lle fai o fotógrafo, eu creo que Marcel, o corte, tedes aí abaixo a imaxe, non? A imaxe que está aquí, que non se ve moi ben, pero como despois, cando a revela, como corta, non? E aí ves o traballo do revelado e do artista, como quere que esa imaxe, non? Reducila. Entón, esta fotografía é a única que vendo en Madrid, a vendo un coleccionista e a vendo dicindo que é de Marcel Giró. A sorpresa, o mesmo ano, o Museo de San Paulo organizan a primeira exposición sobre o Fotocine Clube Bandeirante e eu viaxo para ver esa exposición porque interésame moitísimo entrar e teño que traballar neste arquivo e vexo esta fotografía e pon Palmira Puig no museo. E digo, como Palmira? Pero Palmira é a muller, pero a muller que non é fotógrafa, que é a musa, que non sei que. Entón falo co que é agora o director da Bienal de Venecia deste ano, Martins, que é o gran especialista neste tema e o gran coleccionista, sobre todo, de Palmira, e dime, non, Palmira é unha fotógrafa igual que Marcel, é dicir, os dous forman parte do Fotocine Clube Bandeirante, os dous os temos considerados como dos fotógrafos. Entón, eso foi a gran descuberta, non? É dicir, como ver como a obra de Palmira que permanecía oculta noutras caixas incluso que non estaba donde todo o acceso que eu tiña o de Marcel, pois como foi recuperar e traballar no arquivo de Palmira, que aí sí que moitas aparecen asinadas e, de feito, as fotografías que eu presento dela, sempre presento as que estou segura que son dela, non? Como, por exemplo, estas porque están asinadas por detrás, non? Esta outra, que agora está no fondo do MoMA. O MoMA fixo unha gran exposición sobre todo este movimento fotográfico, fotoclubismos, ao finales do ano 2021, e mercounos todas estas fotografías. Esta tamén é unha das que forman parte da exposición do MoMA, e foi sobre todo porque as puden presentar en París Foto, non? E hai outras fotos, isto, por exemplo, é unha serie que está na Tate Modern de Londres, que esta é a fotografía de Palmira, e aquí vedes a grande é a fotografía de Marcel Giró, e despois nas follas de contacto vedes que están as dúas fotografías e outras que non sabemos de quen son. Bueno, a Tate, por exemplo, o que lle interesou foi isto, non? Lle interesa como son dous fotógrafos que neste momento están traballando coa mesma cámara. Non? Temos o exemplo, sempre falamos de Gerta Taro e Capa, non? Durante a Guerra Civil, que moitas veces na mesma bobina de negativos hai fotos dun e do outro, non? E incluso moitas fotos de Capa dícese que non todas son, que algunhas eran tamén de Gerta Taro, non? Porque traballaban coa mesma cámara. Pois neste momento é o mesmo. Fan unha foto, ven esta escena do pescador, Palmira fai unha foto, el fai a outra e as outras non sabemos de quen son. Bueno, pois isto é o que lle interesa sobre todo a Tate.
este traballo, estas colaboracións entre os fotógrafos e, sobre todo, nestes momentos, onde, nestes casos, a autoría non era o máis relevante. Cal é o mercado, que é o que falamos, o mercado, a maneira, de que maneira eu transmito, ou quero chegar ao público, quero chegar ao coleccionismo, ás institucións. Pois unha é as exposicións na miña galería, que aí sí que podo facer o que queira, digamos, as exposicións aí non, nas ferias é máis complicado, tes que saber ben o que debes, a túa proposta ten que ser moi coherente, para sostener el poder participar nesta feira como París Foto, por exemplo, que é a feira máis importante do mundo de fotografía. Eu xa fai hai 10 anos que participo e nestes últimos anos estou sobre todo traballando cos arquivos, é o que mostro con máis. Por qué? Porque dentro da fotografía o realmente dentro do punto de vista do mercado o que é o vintage é un material que está moi buscado polo coleccionismo e polas institucións. Vintage é a fotografía que está revelada no momento que está feita a fotografía, que é unha parte moi importante do traballo de Pilar Americ. No caso de Pilar é excepcional porque, a máis, Pilar as revela ela mesma, as fotografías. Non todos os fotógrafos sabían revelar. Por exemplo, Marcel Giraud revelaba moi ben. Palmira tamén aprendeu a revelar e revelaba, pero os tiraxes de Marcel son espectaculares e, de feito, el era o que revelaba para outros moitos fotógrafos deste movimento de fotografía brasileña. Esta exposición que fixemos de Palmira, por exemplo, na exposición esta é a galería e estas son a exposición de Palmira. Isto é unha maneira de... Claro, neste caso, a máis, eran dos fotógrafos que estiveron... Ela estivo moi represaliada porque o seu pai era diputado ás Cortes de Esquerra Republicana, entón foi unha familia moi represaliada despois da Guerra Civil. Ela non puido salir de España hasta o ano 42, que consigue que a deixen casarse por poderes e viaxar a Colombia, onde está Marcel esperándoa. E de Colombia instálanse en Brasil, intentan montar negocios e sobrevivir como poden, moi difícil, lles va moi mal, realmente moi difícil para eles. Xa tiñan unha Hasselblad, unha Rollei e unha Leica. Entón, nun momento, piden un fotógrafo, eran moi xóvenes, e piden fotógrafos para facer fotografía de arquitectura. Era o momento en que se está construindo Brasil, que as cidades é todo un novo país por facer. Entón, el preséntase para facer estas fotos e consigue gañar máis que o que ganaba en casi todo o ano en diferentes traballos o que lle pagan por facer esas fotografías, porque tiña unha cámara, claro, porque nesos momentos non todo o mundo tiña unha cámara e el tiña unha boa cámara de fotografía. Entón, o seu hobby, digamos, transformase na súa profesión e, bueno, e valles moi ben. Aquí estaban tamén as fotos. Esta foi unha exposición deles que fixemos en Barcelona, deles dous, é un pouco a súa trayectoria vital. Eu aquí falei, sobre todo, mostrei fotos de Palmira, máis que as de Marcel, que tamén son estupendas, pero quería, sobre todo, e explicaros como, neste caso tamén, a obra da fotógrafa muller quedaba nas caixas, digamos, e o que realmente sempre foi moito máis fácil de ollar e de mostrar foron as fotografías de Marcel. Isto é outra exposición tamén que, bueno, a partir de traballar co este arquivo, que moitas veces tamén decimos, bueno, e pregúntame, ti como atopaches isto? Bueno, como atopei? Pois en unha edición de París Foto, eu acababa de chegar de Brasil, da Bienal de San Paulo, e vi nunha galería unha exposición de Marcel Giraud, pero non sabía que era catalán, porque eles, claro, os brasileños falan de que un fotógrafo brasileño,
nacido en Cataluña, si queres un pouco coñecer máis a súa biografía, pero senón, para eles é un fotógrafo brasileño. Entón, eu vin a esta exposición de Marcel, estou na feria de París Foto, e chega un señor con unha carpeta, e dime, bueno, eu teño aquí unhas fotos do meu tío, non sei que facer con este traballo, que isto é un problema que hai ahora mismo de todos os arquivos das obras dos fotógrafos. Entón, dime que o sobrinho de Marcel Giró, eu acababa de ver esa exposición, e ele explica, e digo, sí, un fotógrafo brasileño, moi interesante. Dime, sí, pero o meu tío naceu en Badalona e eu teño en Barcelona todo o seu arquivo. Entón, é a partir de aí que eu digo, pois interésame moito e poñémonos a traballar. Entón, esa maneira de traballar é a que foi fundamental para mí e é como eu sigo traballando. Eu traballo cos arquivos enteiros, é dicir, o que me interesa é profundizar no fotógrafo, na fotógrafa, coñecer todo o seu arquivo, coñecer todo a súa maneira de traballar, como, bueno, as fotos que son vintas, as que non son, os tiraxes, os temas, e desta maneira, claro, no caso de Pilar, Pilar está aquí, é un privilexio, Colita tamén estaba, hasta fai un par de meses, entón, traballar con elas, eu con Palmira podía ter información de xente que coñecira, pero non a coñecí nunca, non sabía por que traballaba desa maneira. Escoitar a Pilar, escoitarla falar das súas fotos, pois é aí que aprendes e que te das conta como e despois podes transmitir cando levas esa foto a unha exposición ou cando a levas nunha feria, cando a colocas, cando ven alguén, unha institución que interésase a ese traballo dese artista, podes explicar de que xeito, por que fixo esa fotografía, de que maneira, que intención tiña o seu ollar. No caso de Colita foi tamén, eu empecé a traballar con Colita antes que con Pilar. Colita era unha fotógrafa que, igual que Pilar, que eu admiraba moito, pero que tampouco pensaba que podería entrar, de que maneira poderíamos mostrar as súas fotografías no mercado, porque en España aínda sigue sendo moi difícil mostrar e vender a fotografía, eso é así. En Arco eu cada ano mostro fotografía e cada ano insisto, bueno, doume conta que pouco a pouco vou entrando, pero que nun país con tan bons e boas fotógrafas non haxa interés ni coleccionismo pola fotografía. En cambio, nun país como Francia, que é verdad que en Francia hai unha gran tradición da fotografía, da imaxe, pero hai un gran coleccionismo, non únicamente das institucións, que sí que hai, e que todas as institucións, museos, bibliotecas, teñen un departamento de fotografía, sino tamén do público en xeral. É dicir, a fotografía, o que tamén é moi interesante e o que tamén por eso a mí gustame moito traballar, é que podes traballar con tiraxe vintas, dun prezo, e podes traballar con tiraxe novo, que costa menos que cualquier teléfono que temos nós, é dicir, que é unha obra que interesa moito tamén a xente xoven, é dicir, hai un coleccionismo xoven de fotografía moi interesante en Francia, moito en Noruega, en Islandia, nestes países do norte de Europa onde a fotografía é ahora mesmo moi importante, en Alemania, e iso é algo que tamén para min é moi interesante, poder tamén traballar co coleccionismo máis xoven que se interesa a fotografía. Pero sempre o tema das vintas é algo que interésame moito, das fotografías orixinais reveladas pola fotógrafa no momento que está feita a foto. Neste caso, con Colita, eu sempre falaba de que eu quería facer unha exposición dela de fotografías e falábamos de moitas cousas e tal. Eu sempre lle decía, eu quero traballar cos vintas, Colita. Entón, ela reíase e me decía, ti que te gusta lo viejuno, me decía sempre, tú que te gusta lo viejuno. Entonces, un día chegou con unha caixa destas de papel fotográfico, e me di, mira, eu teño aquí unha exposición guardada desde o ano 82 que lle encargou Campmany, lle encargou para o Concello de Barcelona para explicar un pouco a situación da muller neses anos, que era, en moitos casos, dramática.
Aquí vese diferentes imaxes desa exposición. E eran 32 fotografías, non? Había desde os xitanos, isto é o que é agora a praia de Barcelona, os Somosrostros, sabedes que aí era un poblado xitano enorme, donde nacían os nenos nestas chabolas, isto é a praia, o que é agora a praia esta estupenda que temos en Barcelona, Colita consideraba que era a súa primeira fotografía. Isto é outra fotografía maravillosa do momento do desarrollismo, de cando se está construindo toda a cidade industrial para albergar a todos os obreiros que veñen a traballar a Barcelona. Isto é Santa Coloma e isto é unha nena que estaba aí. Isto é o que eu considero unha fotografía maravillosa que ora está nun museo de Inglaterra, dunha colección inglesa, para deciros que traballo casi todo con colecciones internacionales, que dentro de España traballo moi pouco, con moi poucas colecciones. Pouco a pouco vanse facendo cousas, e vamos insistindo, pero unha foto como esta, a máis Colita, Colita o primeiro ano que a levei a París Foto, foi unha sorpresa, porque a máis non sabían se era un home, se era unha muller, e era curioso ver como a xente preguntaba, como as institucións preguntaban, e tamén descubrían que era unha muller. Era unha muller, sorprendíales moito estas fotografías, é unha muller. E a mí sorprendeme moito, gústame moito tamén esta mirada de Colita, sempre este humor moi inteligente, pero con este humor que fotografiaba, pero ao mesmo tempo había pouco de reír nestas... pero toda esta parte da prostitución tamén, pero sempre fotografiando as mulleres, incluso neste caso, coñecedes que hai unha serie hai un fotógrafo, Joan Colón, un fotógrafo catalán moi coñecido, que fixo unha serie tamén do Raval, do barrio chino de Barcelona, e están todas as mulleres, pero el as fotografía elas, os peitos, os cus, o non sei que. Colita fotografía a estes homes que están ollando pa elas. E isto é o que a mí interésame moito deste traballo de Colita, diferente. Ou esta foto, que é brutal, que está dentro desta serie de Dona Situación Límit e que tamén está na serie de Antifémina, nunha exposición que hai agora de Colita no Círculo de Bellas Artes de Madrid, que non foi posible mostrar en ningún museo de Barcelona, ni tampouco no Reina Sofía, por exemplo, ni de Pilar Americ, por exemplo. Es decir, que as dúas grandes fotógrafas non están mostradas nos museos, nos grandes museos, A exposición agora de Colita hubo moitísima polémica porque todo un traballo de Barcelona e non hubo forma de expoñerlo en Barcelona. É que non hubo forma. Pasamos 5 anos traballando, intentando, e non. É sempre un pouco... Colita aprendeu fotografía con Maspons, falase sempre, era asistente, era axudante de Maspons, de Pomés, Pilar, unha foto... É dicir, sempre quitándolles importancia a estas dúas fotógrafas que están ao mesmo nivel, en moitos casos, nun nivel moi superior de todos os fotógrafos homes. É dicir, pero continuamos, non pararemos. O importante é, veña, continuar adiante. E, isto é o traballo das mulleres nas fábricas tamén, que é outra serie de Colita, os albergues para os ancianos tamén, unha fotografía brutal. Pois isto foi unha sesión de electroshock, isto é nun hospital psiquiátrico, que ela colouse, eu lle preguntei, esta foto como fixeches? Díxome, esta foto montei... Foi todo como engañar a todas e poder nese momento facer esta foto, non sei moi ben, pero díxome que ninguén enterouse de que ela estaba facendo este reportaxe. Por un pouco volver a obra tamén máis contemporánea, quería tamén comentaros traballo. Descubrín Orlán é unha artista, o mellor coñecedes, unha artista que está nos libros da arte, unha
unha artista viva que traballou moitísimo, sobre todo nos anos 70, a súa obra foi moi rompedora, moi polémica, unha artista que traballa co seu corpo. Non é únicamente unha fotógrafa, é unha performer, é unha muller que traballa, que hai unha serie dela que é sobre operacións que fai de cirugía estética, é dicir, ela critica como imponse un modelo de muller, pero isto é dende o ano 72 que ela empeza a traballar. Ela sométese a operacións de cirugía estética non para facerse máis fermosa, sino para facerse horrorosa, como ela di, que non é horrorosa, é curiosa cando a ves agora, porque ten os implantes estos que se poñen aquí as mulleres, os ten postos aquí, como unhos cuernillos que lle pon nácar por enriba, bueno, é fantástica. Ai, que pena, non, es que estiven con ela en Coruña, que fixemos unha exposición agora en decembro, e chegou con un peinado de como 70 centímetros arriba, un moño, non, pero de verdade, lle mostrei a Margarita as fotos, tivemos, non podíamos, imaginademos unha señora que chega así co cabelo dun lado blanco, dun lado negro, os cuernillos nacarados, os labios pintados de azul, pero super glamurosa, non? E chega aquí, a fun a buscar ao aeroporto de Santiago, foi maravilloso. Pero non cabía no coche, tiña que ir acostada hasta Coruña por culpa do moño ese que tiña aí, que era 1 litro de laca el net extra forte que tiña eu que buscar cada mañán en Coruña para... Bueno, eu coñecín a Orlán en París Foto e vin esta serie que encargoulle o Museo Picasso de París sobre titúlase Las mujeres... Les femmes qui pleurent, sí, las mujeres que lloran están enfadadas. E é unha reflexión moito sobre os dibuxos de Dora Maar, sobre todos os dibuxos, as preparacións do Guernica de Picasso, que dibuxa a Dora Maar, que a dibuxa. Pero ela é unha muller dunha gran intelixencia, fantástica. Ela di, eu aquí non vou a xuzgar a relación que tiñan Dora Maar e Picasso, simplemente eu o que quero é falarlle ás mulleres xóvenes. Ela é unha muller que está convencida de que hai un retroceso ahora mesmo na sociedade. É unha muller como Pilar, algo maior que Pilar, pero unha muller que viviu esos anos que estábamos cuestionándonos e que tamén para mí non sabes moi ben, que decir, que estamos nun momento de gran pesimismo, non, hai que continuar e non hai que facer un paso atrás, eso é o que está claro, pero é verdad que estas mulleres que viviron esa época agora escandalízanse por moitas cousas que están pasando, por exemplo, Orlán, o tema das influencers e todo eso, bueno, tú falabas das redes sociales e todo isto, non? É dicir, ela o que quere é dirixirse a xóvenes, a xente xoven. En este caso, ela o que di é, a muller non é que chore, pobre, Picasso, trátame mal, tal. Non, a muller é o momento en que xa chorou tanto, está tan cabreada, que di, se acabou, non? Xa está, xa non vou a continuar, non? E o que quere facer, non? Quere mostrar, e aquí xa está en coler, non? Como el di. Aquí xa está, nestas está aínda, bueno, pois como, entre asustada, cabreada, grita, pero nestas outras, nesta que mostraba, aquí xa está moi enfadada, non? Bueno, pois eu con Orlán fixemos un traballo na galería, mostramos esta exposición, a mostramos despois no Círculo de Bellas Artes de Madrid, xunto con Marina Abramovic e Fina Miralles, que é outra artista performance coa que eu traballo na galería. Entón, lle pedín que ela traballa, agora ten unha nova serie que está traballando sobre as mulleres as que admira, ten dende Simone de Beauvoir, Agnès Varda, non sei, ten mulleres que para ela foron mulleres significativas nos movimentos feministas ou nos dereitos das mulleres. Entón, eu lle dixen, por que non atrevínme, porque todo, a ver, unha memoria, esta muller é un monumento da historia da arte, atrevínme a decirlle, por que non faz unha muller española, e entón, o mellor, a levamos a Arco e tal, e
E entón dime, bueno, vale, pois sí, dime ti que mulleres. A mí saíame gallegas solo, saíame Rosalía de Castro, Concepción Arenal, pero pensei, Maruja Mayo, non? A máis, Maruja Mayo, a primeira performer. Entón, empecé a mandar imaxes de Maruja Mayo, sobre todo, interesouse moitísimo, non coñecía a Maruja Mayo, pareceulle formidable, visitou o Reina Sofía, estivo mirando todo por a web tamén do Reina, todo o fondo de Maruja Mayo. Finalmente, esta serie, fixome esta imaxe, non? Que como vedes é Maruja Mayo, con toda os libros, as pinturas, parte que están, algunos están aquí na colección do CEGAC, outros son das pinturas que están no Reina Sofía, que vedes que algúns están na colección permanente nas salas, non? E presentamos esta. Estos son traballos que ela fai coa súa cara, esta é ela sempre, non? O que pasa que métese dentro do outro personaxe, igual que as outras, sempre vemos que son os seus ollos, a súa boca, a súa man, a súa orella, non? Pero dentro de outros personaxes, non? Bueno, isto, despois, Pilar xa falamos, ora simplemente faremos un repaso rápido do traballo que fixemos de Pilar e, sobre todo, eu quería enseñar as pezas que este ano mostramos en París Foto, tamén volvendo un pouco a que tipo de fotografía no mercado é o que funciona máis, non? Porque isto é así, o que o vintage é o que está máis solicitado. É verdad que isto é recente. Isto é un fenómeno destos últimos, sobre todo, 10 anos, non? En que hai este interés especialmente polo fotoxornalismo. Isto empezaron, sobre todo, os ingleses a mostrar series de fotografía dos conflitos, por exemplo, de Irlanda do Norte. Eu lembrome de exposicións na Tate e veía series enteras de todo o conflito, e pensaba, pero isto en España nunca mostrouse, e agora sí que xa máis habitual. En Francia tamén, é moi habitual ver series completas que moitas son vintage, claro, se aínda esa fotografía tes o tirase original revelado por, neste caso, a fotógrafa, pois son pezas que o coleccionismo internacional, bueno, estas as vendimos todas. Mostrar esta serie de Pilar este ano en París Foto, están todas vendidas. Aquí fixemos a exposición e non vendimos ninguna, pero da igual, seguiremos. Pero a calidade, é como tamén falamos de países en que hai unha gran tradición de fotografía. Non só de imaxe, o que falamos, o momento da imaxe, sí, a imaxe, a pantalla, non. O coñecemento da fotografía. Moita fotografía, publicouse moitísimos libros con fotografía, que iso é a parte coa que eu quero terminar, que é a parte máis positiva, eu penso, deste momento. Bueno, esta é a serie, eu mostro porque Pilar non falamos un pouco do que mostraríamos cada unha, e creo que esta é unha serie maravillosa, este é o Carnaval de Sitges do ano 72. Franco aínda estaba vivo, imaginarevos, había unha lei que era de unha lei que peligrosidade social, non? É dicir, que un home vestido desta maneira, pois podían meter na cárcel directamente, non? Contra vagos e maleantes, non? Esta lei, non? E entón, neste carnaval, que, como sabedes, o antroido estaba prohibido, non? Aquí había un alcalde, parece que hubo un alcalde nese momento en Vilanova que fixo un pouco como que, bueno, deixo, que foi aquí, cando fixemos a exposición da galería, había xente que lembrábase deste momento. Pilar, hubo gente que vino que dixo, yo estuve en ese carnaval, que foi como algo excepcional no ano 72, un espacio de libertad de repente para todo o mundo transexual. E esta é unha fotografía, por exemplo, maravillosa. Isto es que dá igual si que dis, bueno, isto é unha gran obra. Para mí, isto é unha obra de arte, é dicir, non teño que darlle máis voltas, ni, non? Isto forma parte de toda esta serie, boísimas, as dúas, non? Tamén isto que é algo que a mí interésame moito das mulleres fotógrafas, que, non sei, o que eu vou estudando e aprendendo, non?
como elas interésanse, como antes falábamos de Colita, non? Aquí tamén Pilar interésase ao que pasa ao redor, non? Non é solamente a fotografía, non? Sino que tamén todo esta fotografía, non? Esta de aquí, non? Que ves este personaxe, non? Que está... E estes señores están a máis vestidos, o señor co traxe, tal, non? O pantalón coa raya planchada, non sei, é como ese contraste, non? Que ela ve, no? Fotografía. No? Esta é unha das primeiras manifestaciones de orgullo gay no ano 74, creo que era, Pilar. Sí, e tamén, aquí non sei se o leedes ben, pero esta era a pegatina que había de nucleares non graciñas. Con maricóns e gracias. Maricóns e gracias, no? Esta outra, gracias. E esta é unha serie de Pilar tamén que eu penso que é unha maravilla. A Cati, esta era un transexual de Córdoba, que era un camionero que subía a Barcelona a operarse e que estaba aloxado nunha pensión bastante cutre que había nun sitio que era un local que era un local de concertos e de actuacións na Rambla que se chamaba a Cúpula Venus, que, bueno, a xente que viveu ese momento era como, guau, Cúpula Venus, tal. Entón, aí había unha pensión moi cutre e Cati estaba aloxada. Pilar pasou por aí, porque sempre lle preguntamos, pero como fixeche estas fotos? Pasou por aí, bueno, era de ir a mellor, pero a mí gustame moito. E Pilar dice, queres que te haga unha foto? Claro, Pilar entra dunha maneira, non? Ten tamén unha maneira de estar no mundo, non? Que é unha muller que a levas a casa, non? Dis Pilar, non? É dicir, esa maneira tamén lle permitiu facer moitas das fotografías, non? Que fixo, non? Non se enfrenta a... E aquí neste caso, pois, Cati estaba moi contenta do seu corpo, non? Das súas... Entón, pois, permitiu que Pilar fixera este documento que é excepcional, porque toda esta serie aquí vedes tamén o mundo, non? De Cati, non? O que está os pósters, non? As fotografías na parede, non? Estas dúas tamén, non? A que está de pé ao lado, non? Que ves o reflexo, non? Bueno. E estas son todas fotografías tamén reveladas por Pilar nese momento. Aquí está, outra foto que ves o reflexo de Cati e detrás tamén esas imaxes dos pósters que ten na habitación, non? Esta, bueno, xa falamos dela, pero eu tamén considero que esta é unha fotografía maravillosa, é unha fotografía que a mostramos, vendimos un exemplar en París Foto, e este ano, por eso, para deciros un pouco como va pouco a pouco cambiando a cousa, e este ano, en Arco, levei toda unha parede, además coincidía Arco este ano co 12 de marzo, entón levei toda unha parede de Pilar das manifestacións feministas, e esta fotografía mercou unha nena de 25 anos. Vai apagando mes a mes, pero gustoulle tanto, Pilar estaba ali, además son fotografías, claro, que están asinadas, que Pilar por detrás conta toda a historia da foto, bueno, son documentos excepcionales, non? E estas son xa as outras que tamén enseñou Pilar, esta tamén que para mí é unha fotografía. E isto únicamente deciros que a maneira tamén de traballar, non? Como traballo con... Pilar ten moi claro cales son as súas fotos, as boas fotos, as que ten que enseñar, as que ten que seleccionar, non? Sabimos, non? A selección impecable. O privilexio que? O privilexio ir ali e que Pilar te abra a porta e que Pilar empeza a sacar caixas con isto, con lo outro, que o ten todo moi ordenado, eso é unha maravilla. E entón é o meu ollar, non? Pois de repente hai cousas diferentes. Eu, de repente, hai cousas que o mellor ela, pois, o ve, pero tal, e eu digo, sí, esta, non? Entón, eso foi o que foi moi bonito do traballo que fixemos xuntas na exposición en Barcelona, que de repente mostramos cousas que o mellor ela, pois, non mostraría, o que non se mostraron antes, non? E iso é o que lle dá sentido tamén a todo o que eu teño que aprender para poder elexir unha cousa a outra, e como despois é verdad que a proposta, neste caso, a fotografía, esta fotografía é moi coñecida, pero a outra fotografía non se mostrara nunca. E eu decía, pero como que non se veu nunca? Pero é o mesmo momento. Claro, bueno, pois... E foi maravilloso, puxemos as dos, nun tirase 30-40, máis, revelados por Pilar, que é excepcional,
E estaban as dúas fotos, unha ao lado da outra. E despois tamén pusemos a Maruja Torres, a xornalista Maruja Torres, que tamén estaba aí, que tampouco ela coñecía, ela estivo na exposición tamén, visitando a exposición, e ni se lembraba desta foto. Non, estaba encantada de verse, verdad? Co cartel. Está dos nenos tamén, bueno, a prisión, todo isto xa o vimos, todo isto. E outra serie de Pilar tamén que sabía que non mostraría, pero que eu encontro moi interesante, é a primeira exposición de Maiol, do escultor Maiol en Barcelona, non? Entón, lle encarga prensa, isto foi un traballo que encargaron de prensa, verdad? Fotografiar a exposición de Maiol. E claro, e Pilar chega un momento en que están baixando as esculturas de Maiol dos camións, non? E iso é un tirase que fai moi interesante. Despois fotografía a exposición, as obras montadas, pero claro, a nós que nos interesa? A mí estas fotos interesame moitísimo, porque aquí falando do tema de Pilar, do feminismo, de todo isto, pois estas fotografías dis, uau, que ben, non? Que ben que Pilar fixeras isto, que estiveches ali e dixeches isto é o que me interesa. Esta, por exemplo, é unha outra foto estupenda, esta serie tamén gustame moito. Bueno, esta é que... Despois hai esta última serie de Pilar que a mí tamén foi algo que, bueno, pois ás veces tamén o traballo que facemos os profesionais, non é pois convencer os artistas de que hai series de que o mellor pode ser interesante mostralas e que o mellor Pilar, pois, isto é unha serie que é unha serie moi dura, que é sobre a prostitución infantil destos chicos. Isto é a Plaza de Cataluña, isto é o Corte Inglés, pero este é o ano tamén 72, non, Pilar, o 74? Franco estaba vivo aí. Imagínate, o ano 70, non? Que era todo como que España estaba todo controladísimo, non? E non pasaba. Bueno, pois aquí había tamén este movimento que Pilar detecta, porque tamén é unha gran observadora, que é moi interesante como ela, que antes tamén, eso dá para outra conferencia, como Pilar localiza, de que maneira, e aquí tamén, pois, ela fai este reportaxe totalmente, bueno, a escondidas, claro, eles non sabían que Pilar estaba fotografiando. Esos son os urinarios de Plaza de Cataluña, sí. Sí, claro, sí. Estos son os urinarios de Plaza de Cataluña e, como vedes, Pilar lles tapa os ollos claro, aos rapaces, incluso a estos señores que saen xuntos que probablemente pois pagaron os seus servicios, non? Era unha serie que era dura, verdad, Pilar, para ti enseñala? O pasaches mal? Sí, no, lo que... ¿Se oye? Sí. No, que esta serie, yo la hice esto en los años 70, y me dio tanta angustia que la guardé en un sobre y la guardé en el archivo. Y ahora cuando Rocío estaba mirando fotos, dice, ¿qué es esto? Y se lo enseñé, digo, esto no lo publico porque me da angustia. Dice, ¿pero cómo? ¿Cómo no lo publico? Vamos a hacerlo en la exposición. Y una de las cosas con las que se fijó la prensa era un poco esto, ¿no? El hecho que en pleno franquismo, que todo era maravilloso, había la prostitución de niños. Pero esto lo aprovecho para decir que, claro, que normalmente nosotros miramos, los fotógrafos y fotógrafas, miramos con unos ojos, que son los ojos que hemos hecho la foto. Y entonces hay una carga emocional dentro de lo que haces que muchas veces te equivocas. O sea, a mí, por ejemplo, el hecho de trabajar con Rocío, o sea, me ha abierto la mirada para no recordar yo lo que he hecho y lo que he sentido, sino lo que la foto transmite. Y esto es muy importante y muchas veces nos equivocamos nosotras al estar pendientes de lo que hemos sentido, no de lo que van a sentir los demás mirando. Y entonces, para mí, estar con Rocío es una seguridad de que ella va a elegir lo que realmente puede pensar que van a sentir los demás. Y esto tú misma normalmente no pasa. Y por eso realmente yo le agradezco mucho
todo lo que ha hecho en esta exposición, porque hay cosas que yo no las hubiera expuesto y que después ves que es con lo que la gente ha conectado más. O sea que encima muchas veces tú misma te equivocas. Y tener una persona al lado que te dice, no, pon esto, pon lo otro, es una gran tranquilidad. Sí, sí, sí. Tamén, claro, esta serie atopo é un exemplo de fotoxornalismo excepcional e, sobre todo, tamén son cosas que, nese momento ni te planteaste publicalas, nadie te las iba a publicar. Era como unha autocensura. As tiñas guardadas, non? As tiñas ali guardadas, non? Atopamos de casualidade un pouco, non? E agora, claro, agora, afortunadamente, estas son cousas que agora sí podense mostrar e é necesario, non? Incluso, non? Facelo. Despois os seguiches hasta onde xogaban as máquinas e tal. Aquí están a continuación do reportaxe, non? Despois, quédame, para rematar, quería falaros un pouco dun artista con outra xeneración, máis xoven, que é un artista que traballa tamén cos arquivos, Gloria Oyarzábal, traballa cos arquivos, sobre todo, é unha artista española que vive en África, está entre Mali, e entón ela traballa cos arquivos históricos e traballa sobre todo con todo o poscolonialismo, cos museos baleiros, dos museos africanos, e este é un traballo tamén que expusimos na galería da situación, sobre todo, da muller en África, na África contemporánea, non? Estos son fotografías que ya saca dos arquivos dos países nos que investiga, non? Que en algúns casos as colorea, por exemplo, estas son fotografías coloreadas e este é o seu traballo. É un artista que participa moito. Este tipo tamén de traballo, un traballo que expose moito, hai moitas bienales, hai moitos tamén festivales de fotografía. Eu penso que tamén a maneira tamén de chegar, de participar, se estades no mundo da fotografía, pois hai moitísimos festivales ahora mesmo, en España tamén, e sí que participar, enviar os portfolios, inscribirse para as visualizacións de portfolios que hai en todos os festivais de fotografía. En Cataluña hai 10 festivais de fotografía. A mí invítame moi a menudo a participar nos visionados e coñecín a fotógrafos cos que aínda traballo agora, que os coñecín ali, sentados, eles co seu portfolio e ollando o seu traballo, non? Incluso nas ferias, en París Foto, tamén podes te presentar para formar parte tamén destos visionados de fotografía. Hai os premios tamén de fotografía e eu a Gloria tamén a coñecín así. A coñecín porque lle deron un premio ao mellor fotolibro de fotografía do ano 21 en París e entón interesoume moito este traballo e sobre todo interesoume tamén moito que era unha fotógrafa española que vivía entre España África, e que traballaba cos arquivos. E gustábame tamén relacionala co traballo de Pilar e Colita. Sempre interésame moito estos diálogos entre xeneracións diferentes, e en este caso entre mulleres de continentes diferentes, pero tamén moi interesante. Esta é a última peza que expusemos en Arco este ano, porque, é unha fotógrafa, como moitos agora, os fotógrafos contemporáneos, que non traballan únicamente na fotografía, sino neste caso, por exemplo, é unha instalación, son fotografías impresas sobre papel de seda, sobre tela de seda, e están colocadas nesta especie de biombo, que é enorme, mide 6 metros, que é modulable, e que aí colga estas fotografías. Esta é unha nova serie, estos son as salas do Museo do Cairo, que están baleiras, como vedes, e este é un traballo con unhas bailarinas, unha bailarina blanca e unha negra, e estos
E todo a outras fotos son museos de África. Ou esta imaxe terrible dun arquivo que atopou nunha colección en Benín. Esta tamén é outra, isto é do Congo, no museo e sí. E despois, por último, outro arquivo no que estou traballando tamén, xa agora, dende fai 2 anos que faleceu Ukalele, que é unha artista moi vinculada a Madrid, a toda a movida de Madrid os anos 80, 90, pero foi un artista que formouse tamén, viveu unha parte, as primeiras fotografías, toda esta serie en blanco e negro están feitas en Barcelona. É un artista que interésame moito tamén porque, bueno, falo dela como non únicamente unha fotógrafa, é un artista, que neste caso é poeta, tamén traballou moito a pintura, pero é moi coñecida porque pintaba as fotos. Estes son as súas tiraxes en blanco e negro, que ela revelaba a mano tamén, estes son tiraxes do ano 79, revelados, son pequenas, son 20 por 20, pero despois é toda esta serie, que esta é a súa primeira serie de Ukalele. Coñécese moito outras series, máis de color, pero a mí interésame tamén moito estos vintage, estos tiraxes. E algunhas delas, o que fai despois é pintalas, como esta, por exemplo. Isto é un retrato en blanco e negro, ela con acuarela as pinta por enriba. Algunhas delas despois, na época, nos anos 80, facía unha foto da foto e facía o tiraxe nun papel fotográfico que se chama Cibacrón, que xa non existe, e que agora tamén son pezas que son moi especiais. É un papel un pouco como a Polaroid, un papel con moito relieve. Estas son todas estas series das fotos. Algúnas son as orixinais e outras son os tiraxes sobre Cibacrón. Esta é toda a serie feita en Barcelona, é a serie máis famosa de Ukalele, chamase a serie Peluquería. Nestes momentos no Reina Sofía hai unha delas, na fachada da Reina Sofía, e están feitas en Barcelona, que isto é o que non saben moito en Madrid, que sempre tendemos a que todo pasa en Madrid, e que as periferias, eu digo, mira, son as chimeneas de San Adrià, é dicir, toda a serie de Ukalele está feito en Barcelona, nesta primeira. Esta foi o cartel do Festival de Arles. Arles é un festival que pasa cada verán en Francia e que os recomendo a quen lle interesa a fotografía, o fotoperiodismo, a imaxe, a comunicación visual, porque non solamente hai unhas exposiciones maravillosas, senón tamén hai os mercados de fotolibro e hai tamén uns debates, apuntarse a Arles para participar nas charlas e todo, é sempre unha experiencia maravillosa, realmente. Tedes unha parte toda de fotolibro xaponés, que son os dos mellores editores de libros de fotografía do mundo, e o Ukalele participou 3 anos, e o último foi o ano 2023, que esta foi a portada do cartel de Arles. Bueno, estas fotografías que ela facía na época, esta é ela, e é curioso porque aquí non hai Photoshop, ahora vemos esta foto, imaginamos que tal, todo facía, bueno, nese momento todo tenía, o cigarro a punto de caerle, despois a copa coa auga, todo isto facíase no momento, e ao mesmo tempo disparaba, é como, bueno, está igual, aquí está, o leite está caindo realmente na man desta muller. Esta última, esta é unha fotografía dela, coa súa filla. Ukalele morreu ahora fai 2 anos, durante a pandemia. Isto é o Paris Foto, un pouco o outro donde presentamos, pois, mira, vides, este é un stand dunha feria de fotografía especializada en fotografía, que tamén os recomendo se os interesa, porque é maravillosa, e ver toda a historia da fotografía, dende os tiraxes orixinais de Brassai, bueno, todo hasta a fotografía máis contemporánea, e este é o stand que tiñamos fai 2 anos. Aquí está tamén Marceli Palmira, está Colita, aquí está Pilar Americ, despois fotografía contemporánea tamén, Tonia Mengual, e isto era todo de Orlán, de Ukalele,
estará Orlán, a serie tamén sobre as mulleres, e isto tamén, aquí estaba Pilar Americ, coa serie dos transexuais tamén, Colita, ao seu lado, despois había tiraxes de fotógrafos que traballamos con arquivos da Guerra Civil tamén, e esta eran as series que vimos antes, tamén por un pouco todo o tema das ferias de fotografía, sí que é verdad que é un mercado moi profesional, e o mundo da fotografía a mí gustame moito en referencia un pouco a diferencia co arte contemporáneo, que é moito menos especulativo tamén, a fotografía está máis reglada incluso, os tamaños, os vintas, no vintas, o tipo, os tiraxes, normalmente non ves que haxa unha venta que véndese aí como vemos no mundo de arte, que ás veces non comprendes nada, dis, pero isto véndese por 15 millóns de euros, non? Isto na fotografía non pasa, non? Iso tamén fai que a xente coa que tratas, tanto os coleccionistas, as institucións, hasta os propios fotógrafos, pois, bueno, non hai este mundo tan especulativo que atopamos no arte contemporáneo, non? Isto foi tamén Arco, a presentación de Arco, isto tamén foi o Arco fai 2 anos. Vedes que aquí está o que eu falaba bueno, nada, da igual. Non, que había unha... non sei onde está. Bueno, que había esta mistura entre unha instalación, había unha gran instalación e as fotografías, que é un pouco o que me interesa, que agora perdíme e xa estamos aquí. Bueno, nada, a máis penso que xa está, non sei se tedes algunha pregunta, e outra cosa que quería solamente para rematar, o mundo do fotolibro, é dicir, a publicación de libros, é aí donde tamén hai un momento, eu tamén teño outro proxecto que chamase As Libris, que o mellor sona a vos, é unha feira de publicacións de artista que femos en Barcelona, a facemos tamén en Madrid, dentro de Arco Madrid e en Arco Lisboa. E entón, xa levamos 15 anos e isto sí que ver como vai evolucionando o mundo da edición e, sobre todo, da autoedición. É dicir, o que é interesantísimo nestes momentos son todos os proxectos, non únicamente dos editores, como Ojos de Buey, por exemplo, Gabriel, que é moi amigo noso, temos unha librería ahora na galería, distribuímos todas estas edicións, senón que son proxectos de editores moi xóvenes que están traballando, neste caso Ojos de Buey, esta editorial co fotoxornalismo, que fixeron un libro con Pilar Americ, sino tamén todos os proxectos de autoedición que está facendo moita xente xoven, todos os concursos, os certámenes que hai tamén para presentarse de fotolibro. Agora hai un dos máis importantes que está aberta, a convocatoria. Nos en As Libris tamén temos un premio de fotolibro, tamén cada ano. E é unha forma, bueno, isto é a ventaxa do digital, é dicir, agora mesmo, bueno, pois hai moitas cousas que bueno, que o mundo está nun momento complicado, sí, pero estamos na revolución digital e isto, pois, estamos inmersos nela, non nos damos conta, pero isto é enorme, é dicir, a posibilidade que tengo ahora mismo un artista, un fotógrafo, de editar o seu propio libro sin ter un editor que te faga, ademais, unha edición de 7.000 exemplares, non, e que podes facer pouco a pouco tamén, ir, non, o que é a edición sobre demanda, non, tamén ir, bueno, pois agora fago 10, os vendo, fago 20, fago... Pois todo eso que é o digital, ter as ferramentas para tú mesmo maquetarte o teu libro, editalo en moitos casos, en impresoras de moi boa calidad que podemos ter na casa. E todo eso dá un panorama fantástico. É dicir, eu neso sou moi positiva. Chegar a fotografía ten unha ventaxa que non a ten o arte contemporáneo. Os artistas de arte contemporáneo teñen máis difícil. Coa fotografía podes chegar a xente, porque podes autoeditarte. E iso penso que é moi rico e que é imparable. As Libris, o primeiro As Libris fai 15 anos, non ten nada que ver con As Libris de agora. Fai 10 anos hubo o boom do fotolibro, todo o mundo facía fotolibros, editores, tal, e agora é a autoedición. E a autoedición hai tamén artistas plásticos, non únicamente poden ser diseñadores gráficos, poden ser artistas, pero tamén hai moitos fotógrafos, contando todas estas moitas historias moi personais, que iso tamén é interesante, ver como falades moito
vos mesmos, non? Que é algo que é moi interesante. A mí, ter unha librería onde te chegan todas estas publicacións é unha delicia. Eu paso o tempo a mirarlas todas, non? Realmente estáse publicando, fantástico. E son, ademais, pequenas editoriais, en algún caso, en outro caso, artistas que se autoeditan, e todo eso funciona na rede. É dicir, que o interesante desto é que podemos acceder, entras nos catálogos ou nas páxinas de algunos fotógrafos e chegas ás súas publicacións e teñen o PDF con todo o libro que o podes ver inteiro e o podes comprar. E non son tampouco prezos, normalmente son publicacións moi asequibles, non? E nos en As Libris, agora coa librería que está dende a pandemia, cando non pudemos facer a feria físicamente, fixemos unha librería online, empezamos a vender moitos, entón foi cando decidimos volver a montar a librería e aí volvo ao meu comenzo, pois como comecei en París, coa Reina Lupa, pois agora en Barcelona, de feito teño estas mismas estanterías que a recuperei. Volvín outra vez ao orixen do que a mí me interesaba, que é esta relación tamén coa publicación. E aí temos unha galería e librería. Esa está. Cando querades, en Barcelona, sodes benvidos e benvidas. Bueno,